cidadanos entón, si no apoyar más dereita, si entón no aster, si non votar, entón que? Pois no caso de Galiza está claro, entón Alternativa Galega de Esquerda, Bloque Nacionalista Galego. Non hai outro, non hai outro. Votar BNG é votar por ter peso en Madrid. Peso en Madrid. Naturalmente, en Madrid, alí, tanto tes, tanto vales. Ou non sabemos que é así. Tanto tes, tanto vales. Polo tanto, peso en Madrid como pesan vascos e catalans. E nos temos que pesar como galegos e como galegas. E se todos os que estades aquí, todos e todas, estades convencidos da bondade dos porqués, fagades extensivo a esta proposta á cidadanía que nos rodea, á xente, que vos convirtades en activistas sociais. Necesitamos a vosa forza e o vos apoio. Nos non vamos a contar nin co apoio dos grandes poderes económicos, nin, dende logo, tampouco co apoio das fábricas de opinión. Nos temos a nosa forza no que vos nos dedes. E, polo tanto, eso que vos pedimos. E cando hoxe volvo a ler que Rajoy dice, leeste tuasmente, le voy a devolver la felicidad a la gente, acabei concluindo, vai legalizar a María e todos a reír. É que, claro, como nos vai a dar? Como nos vai a dar a felicidade, Rajoy? Como? Se non poñéndonos a reír artificialmente. Como? Co que nos promete facer de goberno. Amigas, amigos, co que nos promete o Partido Popular, co que nos está dicindo o Partido Socialista que está a facer, desde logo 20 de novembro, non debería quedar absolutamente ninguna duda. Eu sei que os que estamos aquí non as temos, pero temos que traballar para que os que as teñan, evidentemente, superalas. Pero claro, tamén son consciente que cando atopemos con a fe vai a ser difícil, non? Pero entón, cando teñamos a xente que vive da fe, non nos esforcemos moito, pero cando encontremos a xente que teña conciencia, si nos paremos, si falemos con ela e procuremos efectivamente que esa reflexión o 20 de novembro aleve a votar o Bloque Nacionalista Galego. Vamos a estar ali para levar propostas que desde o condado nos transmitades na defensa da mellora da Nacional 120 para que definitivamente a saída do Conforco se faga sin máis demora, etc., etc. E recordade, con Guillermo en Madrid e outras personas no Parlamento Galego foi como se defendeu toda a mellora que finalmente se fixo naquela cousa tan espantosa de A52 que se fixo no seu momento. E foi o Bloque Nacionalista do Condado, o Bloque Nacionalista de Pontareas, foi o Bloque Nacionalista que estaba nas institucións quen realmente estivo a defender eso de todas as maneiras posibles, incluída a movilización na rúa. Por eso, amigas e amigos, nestes tempos difíciles hai que movilizarse. O 20 de novembro indo a votar e, sobre todo, dicindo a xente que ten medo que a dereita goberne, hai que decirlle que a dereita ven por moitos sitios e que, polo tanto, para que non veña, hai que votar o Bloque Nacionalista Galego sin ningún tipo de dúbida. Próximo 20 de novembro, nas eleccións do próximo 20 de novembro, teñen unha gran importancia para o noso país, para o futuro do noso país. E se preguntan por qué? Pois porque Galiza ten dereito a estar presente en Madrid, porque Galiza está farta das políticas do Partido Popular e do Partido Socialista, porque o señor Rajoy e o señor Rubalcaba só queren que Galiza siga rendendo pleitesía aos grandes capitais financeiros. E nós, co voto Bloque Nacionalista Galego, temos que dicirlle que non, que Galiza como nazón ten o seu dereito irrefutable a loitar pola súa liberdade e a loitar polo seu futuro. Estamos vendo, compañeros, e o estamos vendo e o estamos vivindo. As políticas do Partido Popular, na Deputación, como na Xunta, como no noso concello, inda hoxe o señor Núñez Feijóo estará no noso povo dando un mitin. Ben, nese mitin seguramente non falará dos recortes de educación, non falará dos recortes en servicios sociais nin en sanidade,
Seguramente, e por suposto, tampouco falará dos casos de corrupción, caciquismo e enchufismo presentes no Concello de Ponteareas e na maioría de concellos onde goberna o Partido Popular. Esta é a política. Entre os inmensos, inmensos, innumerables recortes do señor Feijó, sabedes, como vos sabedes, está o equipo galego de ciclismo, a selección galega de fútbol, pois que sepa, señor Feijó, que por moito que recurte, esta é a nosa selección galega. Esta é a nosa selección galega de candidatos e candidatas do BNG que van deixar ben alto Galiza en Madrid a partir do 20 de novembro. E remato xa, compañeiros, deixándovos con o portavoz local do Bloque Nacionalista Galego, Pepe Represas. Xa sabedes, a loita continúa, adiante con Galiza CEIBE e co Bloque Nacionalista Galego. Sempre sentín moita estima por pertencer ao pobo galego. Nun proceso electoral como este, tamén sinto estima por pertencer á candidatura nacionalista do BNG, a única forza política que ofrece unha alternativa galega útil e de esquerdas, para termos máis forza en Madrid e para frearmos as políticas de recortes sociais da dereita española, ben sexa do Partido Popular ou do Partido Socialista Obreiro Español. As propostas e as actitudes do BNG de cara a estas eleccións son máis coherentes que as que presenta o Partido Socialista Obreiro Español ou o Partido Popular. Pero isto non pode quedar en simpatía. Debe traducirse nun respaldo electoral ao BNG, na garantía dunha participación masiva nas eleccións. Compre facermos unha demostración de forza, porque o seu medo radica en que coñecen a nosa valía cando estamos unidas e saben que este pobo convencido ten dignidade e capacidade de dar unha resposta contundente o 20 de novembro. O voto ao Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, viva Galiza CEIBE, viva o BNG.